vendimia que hai anos empezou a celebrar no Rosal e que perdeuse, pero que tras o interés amosado pola Sociedade Recreativa de San Miguel neste tema, dirigida por Luís e por Jorge, veñen insistindo na necesidade de recuperar unha festa tan importante para o noso concello como é a Festa da Vendima. Todos sabedes que é un concello evidentemente dedicado ás adegas e ao viño, á produción vitivinícola, e é un marco comercial, pois é moi importante publicitarlos. Eles insistían en que era importante e interesante recuperar esta festa e, entre todos, pois, así o produxamos. E gustaríame, pois, agradecerlle á Sociedade Recreativa de San Miguel, dirigida por Luís e por Jorge, pois, no principio, este interés en recuperar algo tan importante para o noso concello como é a vendimia. Esta festa se celebrará o día 25 deste mes, de septiembre, aquí nas instalacións da Alameda de San Miguel, e está previsto unha serie de actos que eles, a continuación, me acompaña a Conselleira de Cultura, Chava Tavares, ademais deles, eles a continuación nos pasarán información de todos estes actos que se celebrarán o próximo 25 en San Miguel para a celebración desta festa. A festa da vendimia, decía ao principio, empezou a celebrarse fai 10 anos, ou 12 anos, celebrouse na Plaza do Calvario 2 anos. Ali se fixo unha rememoración da vendimia, se fixo un agradecemento, un reconhecemento aos adegueiros, pero pasadas as primeiras celebracións, pois decaiu e deixouse celebrar, unha veces por mal tempo, outras veces pois por falta de organización, decaiu. Pero o interés amosado por a sociedade, e eu agradezco, porque é moi importante esta festa, celebrala en San Miguel, ademais, porque San Miguel dice o santo patrón das uvas, o santo das uvas, San Miguel das uvas. San Miguel das uvas é a época en que se vendimia, e é a mellor época celebrar San Miguel que celebrar a vendimia. Cando éramos rapaces, se recorda que a partir de San Miguel as vendimias debía estar feita, entonces teníamos libertad para ir por as viñas a recuperar os acios que deixaban os vendimiadores esquecidos ou que pasaban desapercibidos, o que buscábamos o rabusco, buscar uvas nas viñas que quedaban en desuso. Por miña parte, insisto, eles agora pasarán a información suficiente, por miña parte, máis que agradecerlle aos medios de comunicación a difusión destas xornadas e desta celebración tan importante para o noso concello. Agradecerlle que se difunda, que se dé a conocer e que invitar a todo aquel que o día 25 teña un momento a pasar por San Miguel para disfrutar con nos da feira, da festa, da vendimia, degustando o pulpo e outras exquisiteces da nosa cociña que se ofrecerán en San Miguel do día 25. Isto é todo xa, Bos días, gracias pola invitación. Eu simplemente quería presentaros os grupos de música que acompañarán estes días a la festa da vendimia. Como é tradicional no barro galego, en moitas ocasións acompañan os cantos e as cantares nas tarefas do campo. E non podía faltar na vendimia pois, a música e o folclore galego. Entón, eu quero agradecer a la Asociación de Recreativa de San Miguel que invitara a grupos de música e folclore nosos daqui, da Guarda e do Rosal. Acompañaranos os grupos Pin Pin Nela, o grupo A Terceira Idade da Guarda, os Pelouros, o grupo de pandereteiras e gaiteiros de Niño do Folón, o grupo de pandereteiras Orballo da Agrupación Musical do Rosario. Entón, creo que é moi importante aproveitar estas festas, estas celebracións, para dar a coñecer, para fomentar sempre a música e o folclore no noso lugar, na nosa terra. E tamén destacar que o día 29 de setembro estará con nos don Xavier Castro, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, que nos falará da historia da vendimia en Galicia e en particular do Rosal. Eu, no seu nome, invítolles a asistir porque
realmente será unha conferencia moi interesante. Por la miña parte, pois nada máis, invitarles tamén o seu nome ao baile que celebrará no último día, sábado, víspera da Romaría, con un grupo de, bueno, pues ya máis de música tipo moderna, de acordo? Entonces, nada máis, desearles que, bueno, pues que entre todos disfrutemos unos días bons e pola miña parte. Tamén é un orgullo estar aquí na festa, presentando a festa da Vendimia, porque eu nací aquí, criei-me aquí, como decía o señor alcalde, é unha época onde de pequenos pois vivíamos moito a festa da Vendimia. Aquí non hai que olvidarse que un dos grandes pioneros da Vendimia, o do Viño do Rosal, está moi preto de aquí, a adegas don Santiago Ruiz, na cual quizás empezou toda unha historia moi importante por Rosal, como decía, volvo a repetir o señor alcalde, que somos un concello con unha gran tradición vitivinícola e gracias a un dos grandes impulsores como é Santiago Ruiz, pois, como foi Santiago Ruiz, pois a verdade é que estou moi contento e moi alegre de estar aquí. Eu vou vos pasar a contar un pouco o que vai a ser a festa da Vendimia. Xa, bueno, a parte cultural xa comentou a concelleira de Cultura, e unha parte que máis, diríamos, da festa da Vendimia. O domingo 25 vamos a ter, pois, durante todo o día na Alameda de San Miguel, unha degustación de polvo a feira, tapas variadas, viños das diferentes adegas que logo paso a nomear, destilados, licores artesanais, música e folclore galego, que xa un pouco comentou a concelleira. A outra parte, diríamos, forte da festa da Vendimia vai ser o venres día 30, que habrá unha cata de viños con maridaxe, na cual estará Mercedes González, a presidenta dos Sumilleros de Galicia, unha gran colaboradora co mundo do viño e unha gran profesional, a cual degustaremos 7 viños brancos e 7 viños tintos, todos das DOs galegas. Falo das DOs galegas porque prácticamente van a ser todos as DOs de Rías Baixas, excepto un par deles, para ensalzar un pouco tamén outro tipo de viño que hai no mercado, sobre todo no mercado galego, ¿no? Pero aí, a parte das adegas, teño que darlle moitas gracias a outra xente que colabora con nós neste maridaxe, que son a Rosaleira, que é unha empresa daqui do Rosal que se dedica a conserva de produto do campo, a Orpago, a Organización de Palagreros Bordeses, os cuales nos van ceder bonito en conserva que están ahora mismo lanzando o mercado. Estaremos tamén, eu teño que darlle as gracias á Asociación de Pescadores do Miño, os cuales nos van a tamén ceder un produto máis quizás ricos e un pouco esquecidos no Miño, que é a solla do río Miño. E logo contaremos tamén no maridaxe, e por iso tamén quero agradecer a Horta, a cooperativa Porta do Río Miño, que nos vai a ceder, porque é un produto de horta variado, pimento, tomate, etc. Nesta cata de viños con maridaxe, si habrá un precio que se estipulou, un pouco por os custos que hai, que será alrededor de 25 euros. E, bueno, eu, aparte das colaboracións que estábamos falando de maridaxe, si quero darlle gracias a todas as adegas do Rosal, entre elas Altos de Toroña, Lar de Viera, Bodegas Terras Gauda, Lagar de Cervera, Quinta de Couselo, Santiago Ruiz, Aldea de Baixo, Torroxal, Valmiñor, Aforado, non sei se me queda algo por detrás, pero non creo. E como non, sempre darle moitas gracias ao Consello Regulador, a Denominación de Rías Baixas, que nos vai aportar sempre a súa axuda e a súa colaboración. Tamén quero darlle gracias pois a parte xa un pouco dentro
da parte da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura, como non, o Concello de Rosal, a Diputación de Pontevedra, a Asociación Galega de Viticultura, que tamén nos vai a dar unha parte moi importante na colaboración da cata de viños, que temos que agradecer, e que dos contactos que se fixeron son gracias a eles. Sin máis, eu quero expresar que todo a xente do Rosal, do Baixo Miño, asista a esta feira, que creo que vai a ser moi interesante, primeiro por o produto que se vai a ter dentro da propia feira, e sobre todo porque é unha festa que creemos que ten un gran futuro e que pouco a pouco este ano, pois, para nós é a primeira vez que vamos a facer, pero creo que pouco a pouco, ano a ano, intentaremos pois corregir todos os errores que podamos ter nesta primeira edición. Sin máis, moitas gracias a todos os medios. Paso a palabra ao presidente da Sociedade Recreativa Cultural. A todos, dar gracias ao señor alcalde, a Conselleira de Cultura, Canchano, e a Sociedade Recreativa Cultural de San Miguel de Tabarón, por haberme invitado. Eu venho en representación dos veciños porque había uns anos que non se celebraba a festa de San Miguel, e o ano pasado, juntámonos aí veciños, e o párrafo, pois, decidimos facer unha romería que foi a primeira con grande éxito. E entón este ano conseguimos o mesmo. Actuará o grupo Lironai da Agrupación Musical do Rosal, patrocinado pola excelentísima Diputación de Pontevedra, no Concello do Rosal. E nada máis, invitarvos a todos, faremos unha gran comida e despois celebramos a tradicional romería con baile no ano pasado. A verdade é que foi un éxito, decíamos, estaba o día. Seguro que se pasa, se acorda. E bueno, nada máis. Damos as gracias tamén aos medios de comunicación a todo o tipo. Sou presidente da sociedade. Quero darlle as gracias a todas as persoas que han asistido este ano. O alcalde, a señora Conselleira de Cultura, membros da xunta directiva, medios de prensa, e en xeral agradecer a todas as bodegas e estamentos a súa colaboración. Nós, nada máis, temos ganas de traballar e facer as cousas ben. Poden sair ben ou regular. Esperen que vos perdonen. Os dou as gracias a todos.